hoxe enchemos as rúas de Compostela, enchemos a Praza das Praterías, berrando con rotundidade que queremos un ensino público e de calidade, que estamos fartos de propaganda do Partido Popular, de propaganda da Consello de Educación, de propaganda do señor Rueda, que estamos fartos de mentiras, de que se nos intente estafar permanentemente, de que se nos venda un acordo como algo histórico de melloras que non son máis que renuncias, e hoxe con unha voz rotunda, fortísima, acabamos de dicirlle ao Partido Popular, a Consello de Educación, que basta xa, que abonda, que se teñen que ensentar, que teñen que escoitar a todas estas familias, a estes docentes, a este alumnado, que non queremos un ensino público de segundo grau. A intención da Xunta é investir o mínimo posible e magnificalo con propaganda para que pareza que se fai moito. A realidade é outra. Estes recortes prodúcense maioritariamente en vilas e zonas rurais, polo que vemos de novo como os seus dereitos se ven condicionados pola súa procedencia. Queremos o que en xustiza nos corresponde, unha educación en igualdade con todos os recursos, con políticas avanzadas, con inclusión e con orzamentos reais. Necesitamos máis recursos económicos e de profesorado. Moitísimas grazas por estar aquí, seguiremos loitando, porque como viñamos dicindo, as familias, o profesorado, as mestras, cando están loitando, tamén estamos educando. Queremos un ensino público de calidade, que respete a inclusión educativa, que atenda a toda a diversidade, que aplique os mínimos avances que houve no acordo de renuncias e que atenda as demandas históricas do profesorado para mellorarmos o noso horario lectivo e poder atender mellor o noso alumnado. A iso vimos hoxe aquí a Compostela, a poñerlle cara a esas miles de persoas que levan desde principios do mes de setembro as portas dos seus colexios e dos seus institutos queixándose dos enormes recortes cos que empezaron este curso. Puxémoslle voz, puxémoslle cara, e agora o que queremos é que a Xunta lle poña solución a todos os problemas que está provocando.